Moi boas, María. Ola, Marina. Vamos a Hoxe imos falar de Xosé María Álvarez Blázquez. Moi ben. Contanos, pois. Pois Xosé María Álvarez Blázquez, bueno, é escritor, eh, fundamentalmente poeta, pero neste caso do que imos a falar é eh, de que foi mestre republicano. E, bueno, a Xosé María Álvarez Blázquez, Blázquez eh, adicóselle o Día das Letras Galegas no 2008. Pois nese ano a un fillo del Puxo nas más de Narciso de Gabriel, que é o autor deste libro, pois cinco cadernos que Álvarez Blázquez escribiu no seu primeiro ano como mestre. É dicir, ele eh, fixo semestre, estudiou en Pontevedra entre o 31 e o 34, porque lle parecía moi interesante a importancia que naquel momento a República lle daba a, a educación. educación. E entón, por eso quixo facer semestre. E o primeiro ano entre o 35 e o 36, el, o que fixo foi levar un diario desas de clases. E entón, eh, os fillos conservaban eses cinco cadernos e eh, deron yo a Narciso de Gabriel ca idea de que, de, a ver, se si se podía facer algo con eles. Non? E entón, a partir deses cadernos, eh, o autor deste libro que fai, é eh, unha pequena, digamos que unha biografía dese de primeiro tercio da vida de, da vida de, de, de Álvarez Blas. E a verdade é que ve moi ben, porque e, bueno, el poñía, os cinco cadernos poñía Diario del Maestro, non? entón, entre eso, entre o curso do mil, no, eu decía 35, 36, non, entre o 34 e o 35. Entón, aquí nos anexos, porque este libro trae anexos, xa ves, sí, trae reproducción, reproducción, do, do, do caderno, non de todo o caderno, porque realmente o que fai o autor é analizálos pero non, non, non é facímil dos cinco cadernos, cinco, digamos. Sino non? que fai, pero, eh, fai un relato do que hai neses, efectivamente, neses cadernos. Efectivamente, do que hai neses cadernos. E a min chama a atención, pois, pues, mira, eh, varias cousas. Por exemplo, mira, eh, especifica que a primeira anotación realizase o 12 de novembro do 34 e a derradeira o 16 de xullo do 35. Cada día ocupa unha páxina e entón por unha cara escribo de pola mañá e pola outra escribo da tarde. Entón, moitos deses textos foron escritos na propia clase, mentre os rapaces facían es que algunha tarefa, el empezaba eso, non? E hai unha cousa que me chaba atención, porque, por exemplo, falaba da escritura e pon... Eh, Non sabemos cal sería a presencia oral do idioma galego nas clases del, pero probablemente fose escasa, non? Pero o 3 de decembro fai unha prova e pon durante 35 minutos escritura al dictado de un trozo galego. Con enorme asombro por mi parte, e según se pode comprobar en as libretas, todos os ejercicios estaban moi ben. Es a pesar de que de que esteas clases eran en castelán, o castelán todo, os rapaces rapace respondían perfectamente. Idioma, eso, eh, dous días despois lemos a viva voz varios trozos dun xornal galego e sen paixón, os nenos leen mellor. É dicir, eh, sabían perfectamente ler era escribir que en galego, que, inda que non para que despois digan sei. que no, que é difícil estudiar ga, eh, galego sí, na, a ver, na, bueno, escola. a verdade, a verdade que se che digo, a min resultoume eh, collín un pouco para presentarme, pero me resultou moi interesante. Foi, por exemplo, eh, amigo de Alexandre Bóveda, salen incluso pois pues, pala, as palabras que Alexandre Bóveda dixo no tribunal antes de que me o, o de que o matasen me tamén. Me a a verdade é que trae cousas moi interesantes. Pues, Teño que recoñecer que o collín un pouco así de inicio sin saber moi ben o que me enfrontaba Pois achéganos pero... a unha figura sí, sí. Sofandera... Realmente é, a terce... É, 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 o que el di Son... É o primeiro tercio da vida da, de Álvaro Blas vida. Que trae después, moita bibliografía Por si alguén máis pues, quere seguir quere, quere seguir saber sí, sí. como foi toda a súa vida Despois sí, de... Fala desa de parte de, de Despois de da realmente. guerra e, de, e ademais do, do, do desterro uh -huh. do, do exilio Pois xa sabe Unha figura que xa foi eh moitas veces eh coñecida eh e eh, con eh, eh, dixeches que fo, había sido no 2008, No 2008 no? foi cando se dedicou ás de, o... letras galegas, si. Sí. Vale, pero seguro que nadie eh, que ninguén falou nin escribiu sobre este período. Entón, ademais supoño que a parte de da vida reflexa como se vivía naquela época. Ah, pois pues xa sabe, non o esqueza. <laughs>